despois tomei a decisión esta de quedarme na explotación porque quería seguir co que meus pais construíron, os meus avós. Pois nun momento que meus pais se retiren, pois quero seguir un estudiante para non abandonar o rural. Que eu xa sabía desde pequeniño que a mí me gustaba isto e sabía que despois de terminar os estudios da ESO quería facer algo relacionado con isto para seguir adiante. Aquí amigos meus que fun con eles sempre no colegio, pois si, algúns quedáronse cos suas granxas que tiñan na casa e tamén me gustaría que máis xente seguira con isto, porque dentro dunhos anos eu creo que vai haber pouca xente, vai haber moitos vacas e animais, pero cada vez hai menos xente. As explotacións medran, as que siguen adiante, pero outras máis pequenas cerran, cada vez hai menos explotacións. Si que hai máis vacas, pero menos explotacións, e menos xente para traballar.